Pois poden ser pequenos cortes, utilizamos sempre tixeiras, é a ferramenta que temos para cortar o peciolo dos racimos, e despois ao estar en campo e o suelo ser un pouquiño irregular, pois pode haber algunha torcedura dun tobillo, non? Pois son quizá as incidencias máis usuales que podemos ter nesta labor de viñedo. Despois, no manexo das caixas, pois son caixas que pesan menos de 25 kilos, estas en concreto pois pesan en torno a 20, 22 kilos, e ao ser repetitivo pois algún problema de espalda puntual podemos ter. Non suele haber máis incidencia que esta. No albariño ten o peciolo bastante lignificado, entonces só utilizamos tixeiras específicas de vendimia que teñen a cuchilla corta para minimizar o tema dos cortes, é máis rápida e eficiente que o cuchillo e a navalla. Intentamos siempre vendimiar con una herramienta correcta, que esté en buen estado y siempre intentamos mantener la muñeca en una posición lo más neutra posible para prevenir lesiones. Despois os vendimiadores teñen que ter a súa distancia entre sí para que evitar que un vendimiador involuntariamente corte o siguiente, non estando separados, pois como utilizas a man izquierda normalmente os diestros para recoller o racimo e a dereita para cortar, xa hai distancia suficiente como para non sufrir ningún corte. Bueno, en los viñedos en emparrado, el mayor riesgo pueden ser posturales, sobre todo por la posición de la uva que está más alta, entonces podemos tener problemas de espalda o de cuello, nos podemos ayudar de algún tipo de plataforma estable, que esto puede ser un problema en algunos sitios por la irregularidad al final del suelo. En los viñedos en espaldera, los riesgos que podemos tener también pueden ser ergonómicos, al final por la postura, si doblamos y flexionamos la espalda, en vez de doblar las rodillas y la cadera para coger la uva. El primer punto importante aquí sería al final nuestras cajas no llegan a pesar, nunca admiten más de 25 kilos de uva, andan por 20, 20, 20 y algún kilos, con lo cual ya nos quedamos por debajo de los 25 kilos máximos para manipular en condiciones ideales, y siempre intentamos manipulaciones cerca del cuerpo, en la zona del codo y la cadera, y evitando giros de espalda con la carga, siempre girar el cuerpo con las piernas y evitar flexiones y doblar siempre por las rodillas y las caderas. Cada vez as vendimias adiántanse máis, este ano pois foi a máis temprana desde que temos, bueno, desde que temos vendimias aquí na cooperativa. Empezamos o 24 de agosto. A veces pois podemos ter un tema de temperatura, un tema de golpes de calor nas horas centrales do día. A medida que pasa o tempo, ahora xa estamos en mediados de setembro, o tema do golpe de calor xa non é problema, pero si nestes días de máximo calor, pois hidratarse ben e utilizar protección solar e gorras para evitar problemas.